Un grupo de 10 alumnos del Instituto Lauro Olmo de Barco compaginan el uso del lápiz y el papel con las semillas y la azada. Ellos son los cuidadores del huerto del centro educativo que surgió de las inquietudes formativas de uno de sus profesores, José Ángel Asín. ¿Cómo surgió el proyecto? Bueno, inicialmente fue un proyecto para un poco enseñar a biología desde otro aspecto, ¿no? Más práctico. Entón xurdiu en base para que viran un pouco o ciclo biolóxico de diferentes especies, desde o inicio, desde a plantación en semente, que o viran crecer, e finalmente, bueno, obter o resultado que sería a colleita. Eso é o fundamento inicial. Que produtos vades obtener de aquí desta horta? Bueno, pois como podedes ver, hai moitas especies mezcladas, hai leitugas de varias variedades, hai fresas, guisantes, pementos, tomates, repolos, cenoiras, e bueno, xa quitaron rabanitos, que xa fixeron a primeira colleita os rabanitos, que xa non están agora aquí. Que lección poden sacar os rapaces destos traballos? Máis vendo o traballo na horta. Bueno, eu non o sei, eles sabrán, seguramente les vos comentarán a súa opinión persoal, pero eu creo que en principio, pois, traballar un pouco algo manualmente, ver que non é complicado facer unha cousa de un xeito manual, nin sin utilizar produtos químicos, que na horta non utilizamos ningún tipo de produto químico, sino que é ecolóxico todo. Entón, ver que eles o poden facer, que é fácil, e sobre todo, eles o que máis lle gusta é ver eso, que crecen e ver os resultados. Los alumnos non ponen trabas a restar tiempo a su ocio. Afirman estar encantados con su trabajo en el huerto. Eu creo que este proxecto está ben, porque é unha forma boa de expresar así a biología, a natureza, que sí, é divertida, xa polo... xa por ver o crecemento das plantas, que sí que é unha boa forma. Menos aprendemos a plantar e a regar e todo. Aprendemos a coller a nosa colleita e así aprendemos moitas cousas sobre a natureza.